Cambados pon a punto este espazo de refoxos na parroquia de Corbillón. Trátase dunha parcela de titularidade municipal que ata o momento estaba abandonada. O Concello ven de convertela nunha área de lecer que serve ademais de miradoiro á ría. Era un terreno que xa era municipal, que estaba completamente abandonado e que decidimos poñer en valor, preparando o terreo, plantando especies autóctonas. Neste caso plantamos carballo galego, xa especies crecidas, son un poquinho máis caras, pero xa van dar sombra para este verán. O espazo tamén vai incluir bancos, mesas e mesmo unha escultura para convertelo nun punto máis agradable. Imos a tamén instalar uns bancos e unhas mesas e unha escultura donada pola Escola de Canteiros de Pontevedra, que traeremos en breve. Esta é a primeira área de descanso que crea o Concello dentro dunha rede de miradoiros que pretende poñer en marcha nos vindeiros meses. Ademais destas de refoxos, o goberno local actuará no lugar do Couto da Riba e na Barca. Temos espacios naturais de alto valor paisaxístico, incluso ecolóxico, e que creemos que xa vai sendo hora de poñelos en valor e de sacarles tamén o seu proveito, tanto desde o punto de vista turístico como de aproveitamento para os propios veciños. Ao mesmo tempo, o alcalde avanza que se vai crear unha rede de bancos con vistas repartidos por todo o municipio. Vamos a comprar en total de 20 bancos, aquí instalaránse 4 ou 5 e o resto os vamos a repartir pola zona costeira, por distintos espacios costeiros de dominio público, e van ser todos bancos con vistas á ría, co cal que se trata é de eso, de poñer en valor o noso litoral desde o punto de vista paisaxístico, non? Neste caso, o Concello aposta por uns bancos feitos a base de materiais reciclados que imitan a madeira.